Moi boas. Primeiros pasos para poder ensinarvos unha peza. Aprender a tocar. Saco a do oído, porque partitura non tiña, fago partitura e memorizo. Son os primeiros pasos que eu teño que ter para poder ensinarvos a vos a tocar unha peza. Non estou recriminando nada, son os pasos que utilizo para poder facelo. O primeiro paso, memorizo. Podo tocala pola partitura, pero eu non son tocador de partituras, son tocador de orella. Muñeira de fasáns, me pediron. Topeina en Elelelos, non a coñecía. En nada, a pasaría a gaita, e se me apetece gravala, gravarei con bastantes instrumentos, e logo enseñarei a tocar lenta en flauta. Veña.